Coa sinatura deste convenio que tiña lugar este mediodía no Salón de Plenos do Concello rianxeiro iniciase un ambicioso camiño no que Rianxo converterase en sede e centro colaborador da Universidade Aberta de Portugal. Deste xeito ábrese a porta aos galegos que queiran cursar estudos a distancia nesta prestixiosa institución, que conta cun total de 15 centros espallados por todo o país veciño. O de Rianxo será o primeiro que funcione fora das súas fronteiras. Vai a ser o Concello de Rianxo, a partir do día de hoxe, un centro colaborador da Universidade Aberta de Portugal. Creo que Rianxo, xa dixen antes, que se sinta satisfeita, contenta, honrada con eso, e ao mesmo tempo eu quero dicir tamén que é merece desde logo a honra de ser unha sede, de ser un centro colaborador da Universidade Aberta de Portugal, pola súa trayectoria cultural, pola súa lingua, polos vínculos que unen a Galicia e que unen a Portugal, e que espero desde logo que a partir de hoxe, a partir do día de hoxe, estos sexan aínda maiores. O Auditorio Municipal, o Pazo do Martelo ou o Museo do Mar serán os escenarios que acollan as actividades formativas das diferentes titulacións ofertadas relacionadas coas humanidades, ciencias da educación, ciencias exactas, tecnolóxicas e do ambiente, da xestión empresarial e das ciencias sociais. Aínda que se tratará do primeiro centro con carácter internacional, o reitor da Universidade referiuse á inexistencia da fronteira cultural entre Galicia e Portugal, os que cualificou como fillos da mesma historia milenaria. Amosouse ademais especialmente orgulloso de que sexa a terra natal de Castelao a sede deste centro. Há pouco, quando cheguei e passeei um pouco pela vila, não foi sem alguma emoção que deparei com a casa onde nasceu Castelao. Para mim e para a minha geração, Castelao foi o nome, a porta de entrada para a Galiza cultural moderna. Para cursar estudos no futuro centro, o alumnado en posesión dun título universitario ou con alo menos unha materia superada dunha titulación superior poderá inscribirse directamente. Para os demais, será preciso realizar un exame de acceso específico.